fluvial. As provincias que atravesa Pontevedra, o Grove e a Coruña. Por diante, 40 millas náuticas ata a antiga Iria Flavia e logo vas 25 kilómetros a pé ata Santiago de Compostela. Ao longo do camiño tamén pode ser degustar pratos típicos de cada vila. No Grove, marisco, empallar, pemenchos, uns pican e outros non. En Ventamañán, degustar un queixo do país para xa ver levando a Compostela e poder probar a torta de amendoas, tan típica do Apóstolo.